12:06, como ven, coa vista moi posta no que está sucedendo hoxe co temporal, pero contándolles tamén, por se non o sabían, que tempo nestas semanas de recoller tirabeques. Que rico. Rematou a espera. Comeza a tempada do tirabeque, unha leguminosa que está a camiño entre o chícharo e a xudía e conta coas virtudes de ambas as dúas. Este alimento é un grande descoñecido para moitas persoas, pero nos últimos anos colleu sona na alta cociña e en restaurantes de prestixio. A tempada desta legume é moi curta e os tirabeques só se dan a finais de marzo e principios de abril, coincidindo coa fin do inverno e o comezo da primavera. Ademais, pérdense moi rápido, polo que hai que consumilos ao pouco de apañalos para que manteñan a súa frescura. Esta legume de orixe asiática é da mesma familia cos chícharos, pero conta cunha diferencia clave. O tirabeque comes enteiro, coa propia vaina na que ven, sen necesidade de debullalo. E con tanta vantaxe, e tamén por mor da súa temporalidade, os tirabeques son legumes cun prezo alto. O quilo está sobre os 20 euros. Este tesouro asiático xa é moi popular en provincias como Aragón, Cataluña ou a Comunidade Valenciana, onde se consumen de xeito habitual. En Galicia hai quen nunca os probou, pero terán que bulir, porque a demanda deste manxar medra a pasos de xigante. Sete minutos do mediodía, pois entre borrasca e borrasca, non sei se aí, Rocío, a xornada se quedou pois para facer o que estades facendo, recoller eses tirabeques, caviar verde, lle chaman xa, Padín. Aquí a temporada quedou perfecta para recoller nos tirabeques. Nin guisantes nin xudías, tirabeques. Estamos aquí con Cristian. Moi bo día, como estás? Moi bo día. Ben, aquí, xunto a mata de tirabeques. Traballando como ten que ser, un produto moi Claro. exclusivo tamén da nosa gastronomía, non? Moi exclusivo. Solo de temporada, unha temporada cortiña, 2 mesiños, marzo e abril. E rematamos, por iso temos que aproveitar, xa vedes, compañeros, que me pillades aquí casmar na masa traballando. Lucía, ensínalle a toda esta xente a cantidad de tirabeques que pañamos xa no que levamos aquí. Mire, pa aquí todo o que apañamos, pero o malo é que se camuflan. Camúflase porque hai que volver para atrás. Claro, hai que volver para atrás e sigues apañando máis aínda. É desto que vas botando a mirada para atrás porque se non se nos ven. Deixa de preguntarlle, María, a ti como che gusta comer os tirabeques? Cocidos, e despois fago un refrito e xa me gusta. Todo para dentro, Manuel, onde anda Manuel? Manuel, vente ben para cá. Danos aquí unha receta desas que sabes ti para preparar os tirabeques como a ti che gusta. A ver, que ao micro. Cocidos e salteados. Ai, ti saltealos así na sartén. Claro. E logo que lle faz? Con alla e cebola, un pouco de aceite de mantequilla, máis ben, mantequilla de cociña. Aí estaba a darnos aí as claves para poder preparar esos nosos tirabeques. Cristian, vénteme para cá. E claro, ves que hai moita demanda, non, deste produto? Sí, agora en temporada, en restauración e todo eso, é un produto bastante demandado. E a xente gustalle o que? Encántalle. Isto é un produto sin igual, é un produto dulce, fresco. É moito máis doce que os guisantes, por exemplo. Sí, sí, É unha característica que isto comes enteiro. enteiro. É crudo tamén. Crudo tamén. Tamén. Habrá que probalo entón, Habrá que compañeros. probalo. A ver, cólleme aí, dame para cá. A ver. Este para min, a ver para Este ti. para min. A ver, chin, hai que probalo. Ah, Está ben bo, ben bo, ben corriente, dulce. Pero cómeselle todo. O de Todo. fora e a E o de- semilla. Tamén. O sea que, vamos a ver, vamos a facer así unha recopilación. Podémolo comer cru, podémolo pedir, como dicía María, crudo, cocido, salteado. E ti así aos teus clientes como ves que lle guste máis? Eu non sei, eu como traballo moito con restauración, pois eu entendo que é cociñado, non? É como máis lle gusta a eles. Pois traballar aí o está, eso é como lle gusta comelos a eles e nos vamos a rematar, pois, brindando con outro, colle por aí. Outro. Queda aquí, compañeiros, que ainda queda moito traballo. Ole! 12:10, gracias, Padín. Bueno, aí estaban comendo cruz, dicía o rapaz na restauración, os prefiren cociñaos. A vos como vos gustan os tirabeques? A min de calquera maneira. Sí? sentan Eu acabo de como anotar a receta que me acaba de comentar Gloria, porque eu non os probei moitas veces, o sea, igual nun arroz sí que probei algunha vez, pero que así... lle dan un sabor estupendo ao arroz. Pero salteados, na vida, na vida. Entón, agora, además, Salteados con vinagre eu que están non os exquisitos. probei, o sea, o sabor, como definir, que como máis doce co guisante ou como? é como un chícharo É que non é tan azucarado. dulce, non é tan doce, para Non. mí non é tan doce, non.
y sabe profundamente a verdura, pero a verdura fresca, a verdura verde, rica. Bueno, meter yo dentro un tirabeque. hai unha variante que é moi cotizada na comida asiática, que é da mame, Sí. esa, pois é algo similar, pero Claro, moito... pero aquí cómese a vaina, porque o por edame eso, non. xa podes comerse con vaina Tamén. tamén, hai xente que o fai, Ai. pero a min é que gústame incluso cru, pareceme que ten un sabor e unha textura e cruxente, Qué maravilla. Claro, A cantidade é limitada, non? Porque estamos Sí, falando de que moi simplemente pouca se dá en marzo, abril, maio, No, principios, é como é nos pouco solemos máis. la temporada. Agora ou nunca. Agora ou nunca. É dicir, Temporada. marzo, abril, esas... E terminará por ser algo gourmet. Non, é que No, que tiña empece. xa anotado Xa é 7 gourmet. euros Pois en kilo, carta xa todas é moito xa un poquinho Está en gourmet. cartas e que A digo ver, gourmet Manel, que a ti en te todos gusta os moito en cociñar. moitos sitios xa. A ver. Ora, non hai como salteados, eu provei no ano pasado, e a verdade que están buenísimos. Espléndidos. Pero como un guiso de xudías, ou de xudías de tirabeques con carne, sustituindo a xudía na temporada de xudías, eso é cosa, bueno, Porque eso ya... ten moito máis sabor. Nunca o provei que en arroz, pero sería igual claro, que botarlle a xudía. Dálle moito Sí, eu sabor. en arroz se provei, pero é verdade que tampouco teño A que verdade que comparar, non provei outro arroz hai que con aproveitar xudías, a pero temporada estaba rico, que é estaba moi corta. A temporada é moi corta nada, e vamos a non dura aproveitar. nada. Logo se van, Hai que aproveitar agora. Pinicar, logo se van os tirabeques. Non, por eso avisose no termómetro que teñen ata abril para disfrutar desta tempada de tirabeques que íbamos aí apañando en Tordolla. Bueno,